que tal? Aquí estamos. O lugariño que vistedes é o lugar de Gures, tamén no concello de Cee. Alá ao fondo quedaros o Monte do Pindo, o mítico Monte do Pindo que tanto inspirou a poetas e a escritores. Incluso o lápis do carpinteiro empezou ali, onde se escondían nas súas covas xente que non quería participar na guerra, escondise naquelas covas no Monte do Pindo. E ao fondo está tamén o Pindo. E nós estamos aquí, e se algunha vez pasades por aquí e queredes disfrutar da Costa da Morte, ese é un dos monumentos máis grandes que temos na Costa da Morte. Grande en altitud, grande en moitas cousas que hai que ver, e tal. Non vos perdades, seguide que hai camiños marcados. Viva a Costa da Morte!